Esta é espectacular, ¿no? Lugo, que debe cerrar aquí. Sí. E esas dúas que xa rematan. Esta é a de Ourense. Que está hacia Vigo. E aí está que remata. Esta que o pecha, sí. É genial, Para poder colgar o mapa. É unha maravilla. Non á dereita, á esquerda, un pouco ao norte. A vela alumou longamente un nome e o sitio de Compostela. Adrián lía nomes de montes, de ríos, de pobiños, de ermidas. A luz ia seguindo o trazado dos camiños. Nesta escena, Adrián Solovio, o trasunto do Otero Pedrallo na novela Arredor de si, remata a súa peregrinaxe polo mundo adiante, descubrindo baixo a luz dunha candea o rostro da súa terra, a dimensión exacta do seu país no antigo mapa de Fontán. Esta carta xeométrica realizada por Domingo Fontán no ano 1834 foi algo máis que un mapa para os vellos galeguistas da xeración Nós e para escritores como Cunqueiro ou Castelao. Viron nel un símbolo que representou a descuberta espiritual e cultural de Galicia. Pero quen foi don Domingo Fontán? Político, empresario, xeógrafo, Fontán foi todo nunha época oscura. Un home progresista e ilustrado nunha sociedade absolutista na que, con todo, foi capaz de crear esta xoia da cartografía, entregando case 30 anos da súa vida a esta tarefa, a de lle poñer rostro a Galicia. Aquí aparecen zonas cartográficas rompendo o marco, ese xogo gráfico que ten a hora de representar o territorio, non? A cartografía xeométrica de Galicia é a primeira obra cartográfica realizada en España con criterios científicos. Eso é un logro indiscutible, non? Fai pois máis de 200 anos que se fixese un mapa con unha precisión e un rigor que ata o século XX, a mediados do século XX, xa con sistemas tecnolóxicos moito máis avanzados, xa con sistemas de fotogrametría, con vuelos fotogramétricos, non fomos quen, como sociedade, de realizar un mapa en Galicia da precisión do mapa que fixo Fontán no século XIX, pois é algo espectacular, non? Este mapa, ademais, hai que ter en conta todo o traballo que ten detrás de sí. Fontán empezou a traballar nel pois en 1816, 1817, e para completar o mapa necesitou estar 17 anos da súa vida recorrendo cada recuncho de Galicia, non? Indo a cada vale, a cada montaña, a cada praia, para tomar os datos ca mellor precisión posible. Un país non se fai solo con lingua ou con literatura, senón con xeografía, con historia. Sí, sí, lo decíamos antes, poñer en práctica coñecemento científico. Non só hai que saber, senón que hai que ser activo, ser proactivo, e crear algo que sea para todos. En 1834 foi cando presenta a súa obra a rexenta doña Cristina de Borbón, para intentar conseguir a financiación necesaria para que ese mapa non quedara solo nun mapa feito a man, pero solo nun mapa, senón que él quería que ese mapa fose un
unha obra que axudase a todo un país, neste caso a toda Galicia, a desenvolverse con maiores posibilidades de éxito, ¿no? Entón necesitaba que ese mapa se imprimira, e para iso necesitaba fondos. Entón, do ano 34 ata o ano 45, que finalmente é cando se imprime, a máis tivo que ir a París para facer ese mapa, pois pasaron 11 anos. Fontán empezou casi con 30 anos, non chegaba a 30 anos cando empezou a traballar no mapa, e casi con 60 logrou ver a súa obra impresa para uso e disfrute de toda a sociedade, non? Coa torre que estamos vendo e que ele ademais subiu e baixou moitas veces, o que fixo foi fixar cálculos. El astronómicamente tiña que situar un mapa de triángulos sobre Galicia, non? Entonces, situala ben astronómicamente, situala con precisión, era importante para él. El vivía cerca desta torre que estamos vendo e leva aí esos 200 anos desde que, moito antes, desde que el fixo a carta, e foi ese punto de arranque das primeiras contas e as primeiras validacións. De feito, no 2017 celebramos o 200 aniversario da carta porque con esta torre e con estas medicións el arrancou os cálculos, e eran cálculos previos, aínda que ningún triángulo da triangulación fundamental de Fontán pasa pola torre da Berenguela, pero sin o que ele aprendeu, subindo e baixando tantas veces e axustando e pensando tanto en nós para que tivésemos a carta xeométrica, sin ese punto cero, sin ese lugar cero, non podería ter ubicado os 8.000 topónimos que están na carta xeométrica de Fontán. Os 8.000 topónimos que están aí representados quere dicir que el pateou, non foi un científico de laboratorio, non fixo solo as contas no gabinete ou no despacho. Foron 17 anos pensando en todos nós. Entonces eu creo que nos marca unha liña do tempo compartida e colaborativa moi grande. Grabado bajo la dirección del autor en 1845 por Bouffard. ¿Ves? Esta imprenta estaba en París, porque era o único que tiña tecnoloxía suficiente para poder imprimilo. E fai dúas impresións distintas, unha primeira máis pequena e logo unha segunda xa moito máis grande en tela. Pero, bueno, é unha obra impresionante. Domingo Fontán foi xeógrafo, sobre todo, matemático, foi político, foi profesor de oratoria, foi graduado en teoloxía. É unha persoa que, a finais do século XVIII e durante prácticamente case todo o transcurso do século XIX, marcou un nivel elevadísimo no que pode ser a capacitación dunha persoa que dende Galicia foi un adiantado falando en termos científicos, tamén políticos, e tamén sociais e mesmo educativos. Nace nunha parroquia dun pequeno concello de Pontevedra, era o concello de Portas, no lugar de Vila do Conde, e a carón da súa casa pódense observar ainda hoxe dous grandes penedos horadados polo vento que parecen dúas esferas xigantescas. Ele xogaba ali de neno e gustaba de chamarlle os mundos de Fontán. Dice con un pouco aquel de carácter epopeico da súa vida, aquel ali foi onde se fixo xeógrafo, non? Observando aquelas grandes esferas á beira da súa casa. Bueno, certo é que el criouse cun tío seu, crego en Noia, que foi quen a ele e ao seu irmão lle deu unha gran formación humanística, referencias tamén na aprendizaxe de idiomas xa naquela época. E logo, científicamente, hai que enmarcalo como discípulo dilecto do matemático de Vermés, do matemático Rodríguez. Este matemático que viña de estudar na Sorbona e que traía con el as novas medidas basadas no sistema métrico decimal, en realidade quen inicia a Fontán nos saberes da ciencia francesa, nese momento a máis adiantada do Occidente, que lle valeu ao matemático de Vermés para ser acusado de francesado, por exemplo, o que limitou moitísimo a súa proxección como docente e como
como científico, pero non así Fontán, que pertencía xa a unha xeración posterior e, polo tanto, podía aplicar as técnicas francesas con total liberdade, porque non podía ser acusado nunca de ter esa conexión coa Francia napoleónica. Fontán é o que nos dá a coñecer como é Galicia, ata onde chega e ata onde vai, e que cara ten, puxolle rostro, porque ata ese momento falábase de Galicia como un territorio onde había un pobo distinguido, cunha cultura, cunha fala propia, pero non se sabía con precisión como era Galicia. Nin canta distancia había dun lugar a outro medido sobre unha carta xeométrica, que é como el lle chama a iso que hoxe coñecemos como mapa, porque o que el fai en realidade é iso, é unha carta sobre a que se poida traballar, un instrumento útil sobre o que se poidan programar moitas outras cousas. Pois tamén chama a atención cousas que hoxe xa non existen. Por exemplo, a Lagoa da Antela. A Lagoa da Antela, aquí en Ourense, había unha lagoa moi grande, aquí cerca de Xinzo. Esta lagoa foi rellenada para ganar terras de cultivo. Fixadevos que lagoa tan grande había aquí, mirade. El mídea e describia perfectamente. Esta lagoa hoxe xa non existe. Sabemos canto medía e como era exactamente por Fontán. Fontán, efectivamente, entra no mundo dos símbolos gracias aos escritores. Particularmente Otero Pedrallo nunha novela intelectual moi interesante que é Arredor de sí, onde el conta como, dun modo ademais moi afectivo, no momento en que está morrendo un tío del, faille repasar o mapa de Fontán na parede e como el nese momento absorbe intelectualmente, gráficamente, o que é o corpo do país, o corpo da Galiza que ao mesmo tempo el estaba descubrindo. Tamén o conta Cunqueiro, como el ve a Galiza físicamente nos corredores do Instituto de Lugo onde estudaba, e tamén se refire Castelao, no Sempre en Galiza, ao mapa de Fontán como a representación da placa de rayos X da terra, do corpo do noso país. Entón, entra no mundo dos símbolos a través dos escritores, sendo como é realmente un home de números e non de letras. Fontán, para a xente de hoxe, mellor dito, para a sociedade de hoxe, para os homes e mulleres desta Galiza de hoxe, deberá ser precisamente das figuras máis interesantes, dos reclamos máis interesantes, porque apunta o camiño necesario. Fontán é alguén que imagina o país, pero non con letras, imagina con números, con medicións, dun modo exacto, buscando coñecer exactamente o territorio e exactamente as posibilidades. Fontán é quen traza os camiños de ferro e os camiños tamén para as dilixencias. Fontán é quen imagina por onde vai ir a vía do tren, o tren que conecta Santiago, Compostela, co porto comercial na Ría de Arousa. Fontán é quen imagina as conexións coa Meseta. Fontán é quen recorre naturalmente todos con exactitude vales, ríos, todos os accidentes xeográficos, toda a costa. Realmente é unha proeza tecnolóxica a del, unha proeza técnica, pero ademais deso, el o que nos dá é a carta para o futuro, para crear un país futuro. É dicir, é alguén que está creando as infraestructuras, deseñando as infraestructuras, pero tamén crea empresas. Como, por exemplo, unha papeleira, participa das empresas para a chegada do camiño de ferro. É interesantísimo ese Fontán que forma parte da Sociedade de Amigos do País, é dicir, que se preocupa do desenvolvemento, do fomento, da industria, do comercio. Ese Fontán é unha guía para a xente de hoxe, debera selo. Pero ojo, por aquí tiene que andar. Porta de Conde. Ahí está. Patria del autor. Aquí está.
Pero para coñecer a dimensión popular da figura Fontán hai que ir ao concello pacego de Portas, ata a parroquia de Porta do Conde, o lugar onde el naceu no ano 1788. Alí, o Fontán está presente na vida cotiá das veciñas e veciños. Hai un instituto que leva o seu nome e mesmo hai festa no aniversario do seu nacemento. Domingo Fontán para Portas prácticamente é todo, non? De feito, aquí hai banda de... o colexio chamase Domingo Fontán, hai unha plaza dedicada a él, un museo de Domingo Fontán, temos o coro de Domingo Fontán, o grupo de gaitas Domingo Fontán, unha asociación que se encarga de Domingo Fontán a divulgar a figura del. Aquí, cando éramos pícaros, viñas ao colexio público, que ides ver agora, o colexio público Domingo Fontán de Portas, e claro, cando éramos pequenos, era o machaque. Hai que ver a Fontán, mapas de Fontán, había un gollón de mapas de Fontán, pasábanos pola biblioteca, no? E nós, imagínate, un neno de 6 anos, que la que entrábamos con 6 anos na escola, estaba hasta la coronilla de Fontán, dice, quen será este señor? Claro, porque eras un neno, claro, vas evolucionando nos cursos e vas vendo quen era Fontán, vas te interesando moito máis, non? Poucos nenos da nosa idade sabían quen era Fontán, sabíamos o do colexio público Domingo Fontán, porque o que dicía antes, non se estudaba, non estudiabas, como estudiabas outras cousas, o Domingo Fontán non se estudiaba, entendes? E foi un pouco a pasión miña, non porque non estudiei xeografía, pero a pasión miña de ser de Portas e de creer que este home tiña que poñerse en valor, claro, e para que os nenos coñezan en Galicia quen foi este home, que tamén é o máis relevante, non? Estamos nesta sala de arriba de aquí do local de Domingo Fontán nunha exposición que foi unha iniciativa no Parlamento de Galicia aprobada por consenso de todos os grupos para facer un pouco a biografía e un pouco a obra de Fontán. Foi feita ca intención de que viñeran os nenos e que o coñeceran. O que tratamos era de que Fontán traspasara as fronteiras de Porta de Conde, de Portas. A veces parece como cando ves unha catedral feita. Isto naceu co mundo, non? E cando fala do mapa, dice imposible que este home, cos poucos medios que había daquela, dera feito de semejante mapa. Este é o vestíbulo principal, digamos, do centro, imos ver o mapa que originariamente estuvo na biblioteca, pero despois cos usos que se lle dan á biblioteca e demais ocupaba un espacio demasiado amplo e decidimos traelo para aquí. Témolo aí como o principal tesouro e representación da figura de Domingo Fontán no noso centro, claro. Nos o traballamos en distintas facetas da nosa actividade, por exemplo, o curso pasado, aínda que foi interrompido polo tema da pandemia, pois hubo un intercambio con un centro de Vilagarcía, fixeron o alumnado de terceiro da ESO, fixeron simulacións do traballo de Fontán, medindo, facendo cálculos matemáticos, traballando como traballou el. A figura de Fontán os rapaces percíbena como algo deles, como algo noso. Hoxe a figura de Fontán, para as que a descubrimos, agroma moderna e renovada, máis actual ca nunca se cadra. Quizáis por isto é que un grupo de persoas, esas que se fan chamar fontaneiras e fontaneiros, teñen a intención de achegar a súa figura a unha maioría social, facendo dela un referente popular. Así, veñen de publicar, xunto coa editorial Cerne, unha edición facsimilar do seu histórico mapa para facelo chegar á casa de galegos e de galegas. Era unha maneira de dar a coñecer a Fontán. O mapa axudou a que desde moitísimos medios retomara un pouco esa figura, que a xente empece a escoitar falar de Fontán e parecíanos fundamental. Os costes para nós brutais, con unha capacidade de volta que non leva a rapidez necesaria, pero que entendíamos que, a pesar desa posible lentitude, que era fundamental facelo porque creíamos que era unha obra de referencia. Entre nós falamos de que somos fontaneiros, non? Os fontaneiros
Bueno, pois hai un grupo non pequeno de xente que amamos a Fontán, coñecemos a Fontán, aprendemos con Fontán e investigamos sobre o traballo que Fontán nos legou. Queremos aproveitar esta oportunidade que nos ofrece Edición do Cerne para que a obra de Fontán non quede só en isto que xa é espectacular. Ter un facsímil da Carta Xeométrica de Galicia é algo espectacular para calqueira que ame os mapas ou para calqueira que ame Galicia. Nos queremos investigar todo o que aparece no mapa de Fontán, pois cuantificar a longitude dos ríos que aparecen, o número de ríos que aparecen, a longitude das estradas, o número de topónimos, de lugares, de parroquias, de praias. Fontán non só debe ser unha figura e unha obra recoñecida por científicos, é unha figura que debe ser coñecida pola sociedade.